Punto noveno, nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados que sean competencia do Pleno. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, o Concello ten representación en varios organismos como é o Consorcio das Mariñas e os consellos escolares dos centros de ensino públicos do noso Concello, nomeadamente no CEI Francisco Vales Villamarín, nos IES Francisco Aguiar e as Mariñas e na Escola Infantil Galiña Azul, no Consello Escolar de todos estes centros. Por lo tanto, o que se propón é designar aos representantes do Concello nestes organismos que quedaría da seguinte maneira. No Consorcio das Mariñas, a alcaldesa, doña María Barral Varela. No Consello Escolar do CEI Francisco Vales Villamarín, ao Concelleiro de Educación, don Andrés Teijo Hermida. No Consello Escolar do IES Francisco Aguiar, a Diego Fernández López. No Consello Escolar do IES As Mariñas, a dona Mónica Carneiro Cid, e no Consello Escolar da Escola Infantil Galiña Azul, a Diego Fernández López. E, segundo, publicar o correspondente anuncio no tabuleiro de anuncio na sede electrónica municipal e no portal de transparencia e no boletín oficial da provincia de A Coruña. Voceiro nacionalista. Nas miñas contas nos faltan tamén nomear o representante na Reserva da Biosfera, na Asociación de Desenvolvemento Local Mariñas Betanzos, todos que lle corresponden ao Concello na Fundación do Globo, na Fundación CIEC, na Asociación do Camiño Inglés e no Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, e seguro que non me queda algún. Para eses organismos que vai a ostentar a representación, porque tamén hai que nomear. Despois lles contestamos. Despois. Voceira popular. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, no caso da Fundación do Globo, hai que tratar en pleno para constituíla. No momento que se trate, xa se nomearán, aínda que os estatutos, se non recordo mal, xa establecía que a alcaldía e os concelleiros que ian formar parte máis, creo que eran 3 da corporación, que serían nomeados pola alcaldía, e no resto de organismos se acordará en pleno unha vez que se nos remita a petición de nomeamento de representantes. Obviamente, todos os órganos nos que este representado este Concello e que se echa de asunto de aprobación plenaria, como non pode ser, e que ten que ser así, pasarán por este pleno que a súa proposta lógica. Voceiro nacionalista. Voceira popular. Ben, pois que se someta a votación, señor secretario. Sometese a votación o punto noveno, nomeamento de representantes da corporación en órganos colexiados que sean competencia do Pleno. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois, sin máis asuntos que tratar, hoxe se levanta a sesión.